Señoras y señores, muy buenas noches, bienvenidos a una nueva edición de Galicia Opina en este jueves 26 de abril. Están con nosotros, les presento a los diputados y diputadas que me acompañan en esta mesa. En representación del Partido Popular de Galicia está con nosotros la diputada Marisol Piñeiro. Muy buenas noches, Hola, bienvenidas. Buenas noches. Gracias. En el otro extremo de la mesa, la portavoz del grupo del Bloque Nacionalista Galego, Ana Pontón. Buenas noches, bienvenida. Y a su lado, el diputado en representación del Partido Socialista de Galicia, Joaquín. Fernández Leiciada. Muy buenas noches bueno, y bienvenido. Buenas noches. Como siempre está con nosotros también nuestro compañero de redacción, Marcos González, que nos irá contando las eh, preguntas de nuestros telespectadores. Adelante, buenas noches, Marcos. Hola, buenas noches a todos. Una semana más, aquí seguimos dándole voz a nuestros espectadores. Y como consecuencia, tenemos que hablar de los seres en Galicia y de las deudas que arrastran con Hacienda los clubes de españoles de fútbol. Lo iremos viendo. Bien, estaremos contigo en unos minutos, Marcos. Eh, Galicia no aplicará finalmente eh, la opción de aumentar el número de alumnos por aulas. Así lo anunció ayer el presidente de la Junta, al tiempo que se ha comprometido a que las tasas universitarias gallegas se mantengan entre las más bajas del Estado y a intentar que se conserve, conservar también las dos opciones en bachillerato. Las aulas gallegas de infantil y primaria seguirán contando con un máximo de 25 alumnos, mientras que las clases de secundaria mantendrán el tope actual de 30 estudiantes. Y en materia de sanidad, sin embargo, las nuevas medidas publicadas ayer en el diario oficial sí se aplicarán en Galicia. De esta manera, algunos fármacos quedarán fuera del sistema y habrá que pagar una parte de las prótesis o el uso de ciertos servicios como los de transporte no urgente. El presidente de la Junta ha realizado estos anuncios en la sesión de control parlamentario de ayer y como respuesta a las demandas de la oposición a que el Gobierno autonómico se oponga a la implantación de las medidas de ajuste establecidas por el Gobierno central, la oposición considera que las medidas del ejecutivo de Mariano Rajoy vulneran las competencias autonómicas. Sin embargo, Núñez Feijó ha sido tajante al advertir que ni el Gobierno gallego invadirá las competencias del Estado al no aplicar las medidas de sanidad, ni tampoco permitirá que se vulneren las competencias de Galicia. Así pues, el Ejecutivo gallego considera que Galicia está en una mejor situación que el resto de las comunidades autónomas y que no requiere la aplicación de las medidas de ajuste en materia de educación. Lo vemos ampliado en el siguiente informe. Finalmente, parece que la Asunta no aplicará todos los ajustes propuestos por el Gobierno Central en materia de educación. Se esperaba un gesto a raíz de las palabras de Pedro Puy del pasado lunes, cuando hablaba de un cierto margen a la hora de aplicar los ajustes en Galicia, con el que contamos gracias a la baja cifra de déficit con la que llegamos a 2012. La Asunta ahora que analizar para que, las que hay para la adopción de decisiones internas, que, hay marge, que está en Galicia. eh, en que se aplican esas marxes que seguro que son moito máis flexibles e moito máis amplas do que acontece no conxunto das comunidades autónomas que están moi por riba eh, nas necesidades de reducir o gasto, de reducir o déficit do que está a comunidade autónoma de Galicia. E ¿no? ayer foi o propio presidente Feijó en el pleno del Parlamento Gallego le encargado de confirmar que la Xunta non aplicará todos os ajustes del Gobierno Central en la educación gallega En concreto, ha prometido que as tasas universitarias galegas seguirán siendo as más bajas de toda España e que en Galicia non aumentará el número máximo de alumnos por clase. Me comprometo, dado que non é legislación básica en dúas cuestións. A primeira, que Galicia siga sendo a comunidade do Estado, con menor tasas universitarias e que en Galicia non utilicemos o incremento de alumnos por clase que nos faculta o real decreto lei, pero que non nos obriga. y parece axeitada esta doble proposta? Ese é o noso compromiso. Falta por saber que pasará con las otras medidas propuestas por el Gobierno en materia de educación, como la ampliación do horario lectivo del profesorado o el recorte de complementos salariales para los docentes. Bien, esta misma mañana en el Consejo de la Junta el presidente Feijóo también anunció que finalmente van a intentar que otra de las medidas también polémicas era la reducción de las opciones, ¿no? o, o en todo caso la opción de las comunidades autónomas para reducir el número de opciones en bachillerato. Eh, en Galicia, al parecer, el presidente de la Junta dice que va a intentar que, esas, que las dos opciones se, ma se mantengan. Eh, a la oposición, primero, le pregunto, eh, ¿estas medidas me imagino que le satisfacen, señora Pontón, o no? porque bueno. son medidas, ustedes estaban reivindicando precisamente que, que non se aplicaron esas medidas de ajuste en materia de educación por lo menos hai tres cosas que ya non se van a hacer. Eu defiro de que eso eh, se xa así o presidente Feijó o que nos dixo onte é que vai a subir as taxas universitarias, non falou nada sobre a reducción de bolsas e está falando de que o vai a intentar non de que realmente non se vai a aplicar por lo tanto eu que creo é que é pois, unha cortina de fume un escapismo político que unha vez máis vai a facer o señor Núñez Feijó nun intento de confundir aos galegos e as galegas e nunha mostra máis de como estamos ante un goberno que non di a verdade. Desde logo, o Bloque Nacionalista Galego cuestiona que estas medidas sexan necesarias neste momento, creemos que estamos ante unha grande estafa social, son medidas inxustas que non solucionan a crise económica e que ademais van a supoñer un, un incremento da, da, da un incremento das desigualdades e tamén, polo tanto, un empobrecemento maior da nosa sociedade. Esta crise non a causaron os servizos públicos, os problemas que hai eh, derivados non do mantemento dos servizos públicos tamén teñen que ver con decisións que adoptou o goberno do Partido Popular en Madrid nestos últimos dous meses, hai que salientar que fai unha previsión de recorte do de, de gasto público en materia de sanidade e educación totalmente arbitraria, podía ter optado por reducir en gasto militar, por reducir as aportacións á Igrexa Católica ou por reducir pois outro tipo de gasto superfluo como poden ser as deputacións e sin embargo está levando adiante un programa claramente ideolóxico que o que cuestiona son servizos básicos para iniciar unha liña privatizadora Señor Lenciaga, agarre la misma pregunta. Quiero decir, hay en este caso hay por lo menos tres medidas, dos de las cuales el presidente de la Junta, como le, le hemos escuchado, las daba ya por hecho, que no se aplicarían directamente. Ha, yo he entendido que no se aplicarán y una tercera que es la que ha anunciado esta mañana en el Consejo de la Junta, que van a intentar que se mantengan las dos opciones en bachillerato. Al Partido Socialista, estas medidas sé? ¿qué le parecen? Eh, yo entiendo algo parcialmente diferente, ¿Ah, sí? muy parcialmente diferente. Ponemos pero... otra vez el corte que Bom, vou explicar, vou explicar. Vale. ¿no? decir, eu entendo que se compromete a non utilizar a marxe de incremento de alumnos por clase, mm. ese si sí, é un compromiso. Mm. Eh, neste sentido hai que lembrar que Galicia está en media moi lonxe do no mínimo actual e, portanto, tería marxe para incrementar os alumnos por clase, bastante marxe sin necesidade de, de utilizar este este marxe suplementario que lle dado o decreto, que no caso das tasas o que se compromete a que sexan menores que noutras comunidades autónomas e sí, menores que la media pero teñen un marxen de subida é dicir, que aí temos, temos un xogo un pouco máis complexo ¿no? eh, pero efectivamente está ben, é es dicir, eu creo que está ben ese compromiso de non subilas eh, para non subilas tanto que deixen de ser as, as máis económicas das comunidades autónomas e en terceiro lugar, na reducción do número de docentes de bachillerato é donde eh, eu creo que o asunto está pendente de definir, non? nos queremos ser un pouco prudentes e vamos ver la, na adopción da, do conxunto das medidas hasta onde se levan esos compromisos e onde quedan. ¿no? Uh -huh. eh, todo o que sexa avanzar en manter eh, as claves do sistema actual e non deteriorar a calidad da enseñanza, pois pues nos parece ben pero tamén aquí hai un reconhecimento de que as medidas que impulsa o Ministerio son medidas negativas para o sistema, por parte do señor Feijó, por eso non as aplica, podendo do facelo, no? Eu tamén me quedo con eso, con ese reconocimiento. Uh -huh señora Piñeiro. Ben, eh, Usted xa... tamén ha, se... ha entendido como yo ou ha entendido como o señor Leiciaga. A ver, no, xa non se trata se cadra de entender, penso que entender ent entendemos todos o mesmo que pasa que despois interpretamos mejor, cada un palabra correcta. Según eh, no, no sitio no que estemos vamos a interpretar o que o o o, o que mellor nos pareza. Ben, pero eso xa sí, non sí, é agora interpre... ben, mm. pero a realidade é posterior e agora o que temos é que interpretar ou entender, non? Enlazo xa co co que dixo agora o meu compañeiro eh Joaquín, de que mm, a marxe de subida, a marxe de subida que que poda haber nas universidades ou non, pois será eh unha medida ou será algo a tratar evidentemente cos eh, coas universidades a tratar eh, cos rectores como se fixo atop de agora as medidas que se tomaron ese en ese caso. Eh, decir tamén que eh, se si se aplicarán ou non, non non é por unha decisión arbitraria eh, que poda tomar eh, o, o presidente da Xunta de Galicia, senón porque eh, nos entendemos e interpretamos, eh, eh, pareceme que, que, que está aí e que é comprobable que a situación de Galicia en este momento non é a mesma que pode ser en outras comunidades autónomas. Vengo a di que a media de alumnos por aula é das máis baixas, senón a máis baixa de, de, de todo o país, e que eh, pois temos agora mesmo uns datos no que é o abandone o fracaso escolar pois que poñen de manifesto que as políticas aplicadas durante estes tres anos polo goberno de Alberto Núñez Feijó polo goberno do Partido Popular o fronte da Xunta de Galicia pois deron os seus froitos e deron os seus froitos nunha baixada do abandono escolar en 5,2 puntos en referencia ao último dato que tiñamos do ano 2009 entón, a nos parecenos que o marxen que ten o presidente en este momento para para poder aplicar dunha maneira ou de outra estas medidas, ben lle dado non por unha situación que apareceu así da nada, sino por tres anos de políticas de rigor, por tres anos de políticas axeitadas no eido educativo, con plans novedosos, con, con legislación eh, axeitada e actualizada aos tempos eh, que estamos a vivir, e con moitas outras medidas que se puxeron xa anticipadamente en marcha para non ter que tomar despois unhas medidas tan drásticas, porque de telas que tomar en, en outras comunidades autónomas, que sí, probablemente, o terán que facer, porque non está na mesma situación que está Galicia en este momento. Mm. Señor Leiciaga, usted hablaba de las, de las becas, Outra de las medidas uh -huh. mm, un poco polémicas ¿no? de, del Ministerio es que precisamente se suba la nota, actualmente, al parecer, la nota es de 5, es decir, un aprobado justo, e que se suba la nota a, a seis, a un seis, para poder obtener acceso a las, beta, a las becas. Eh, esa, ¿Esa medida no le parece correcta? Vamos a ver. Es decir, que se premia a quien realmente hace un esfuerzo. Eh, sí, pero que tampoco bueno. está el esfuerzo, ¿no? Porque un seis tampoco es... Eh, bueno, vamos a ver. <laughs> tampoco es notable, ¿no? No, no, vamos a ver. Vamos a ver. <laughs> eh, yo creo que el problema, o, o, problema das las tasas universitarias eh, se agrava si las si becas no consiguen cubrirlo. Y entón, ahí sí que tenemos un, un, un gravísimo problema. Es decir, una subida moderada de las tasas universitarias, si hay una, una política de bolsas eh, de intensidad y efectiva, pues no habría, habría que discutirlo, mm. pero en todo caso, bueno, podemos pensar que, que no, no pasa nada. Si, se si como ocurre este ano nas, eh, nos presupostos de do Estado se lle pega un recorte grande ás cantidades eh, destinadas a bolsas, cando está ao mesmo tempo reducindo esa renta disponible das familias, pois pues, aí podemos ter un problema. Se si, simultáneamente estamos introducindo un nivel de exigencia escolar suplementario, pois pues, eu creo que estamos sacando do sistema escolar a alumnos que van a poder acabar a carreira en condicións normais, que poderían acabar a carreira en condicións normais. E eu creo que isto, isto non é demasiado aceptable. De cuanto estábamos Tú... hablando do fracaso universitario, creo que del orden de... Non sei sé si se o ministro verán, eu, datos... acerca del número de alumnos sí, que entraban en primer año y del número de alumnos que salían del último año de universidad, creo que hay más de un 35% sí, que sí, no acaban sí, la sí. carrera. ¿no? No, sí, está, muy bien, está muy bien intentar combatir el fracaso, pero decir, un alumno que, eh, digamos, en una ingeniería acaba con un 5%. e consiga sacar o curso adiante, eu eso non lle chamaría fracaso. <laughs> Digamos, no. unha persona que en medicina entra en primeiro e saca adiante limpo todo o curso, eu iso tampouco lle chamaría fracaso. Non, non, eu non me refería a chamarle fracaso, me refería ao claro, tener o derecho de no, pero obtener unha beca. pero pode darse, que... darse o caso de que teñan que, que renunciar no. a seguir os estudios porque non consiguen eh, a mí, prolongar a beca. O então, que mí, me, parece, me parece, un claro, serísimo. é que estamos ante unha, vamos, ante unha concepción e un modelo, desde o meu punto de vista, claramente elitista, que o que busque que unha parte moi importante da poboación pois pues, non teña acceso a estudos superiores e en concreto os fillos de traballadores e as traballadoras. Aquí sinalábase un dato que a mí me parece moi importante, estamos nun momento de crise económica sí. onde a maior parte das familias están vendo como se reducen os seus salarios, ben porque redu ven porque entran en paro, ven porque hai unha conxelación dos salarios e, polo tanto, unha merma do poder adquisitivo, vamos a sofrir unha subida da luz moi importante, están sufrindo, están subindo eh, pois tamén eh, elementos da nosa vida cotián, os alimentos, os prezos da gasolina están en uns niveis escandalosos e xusto nese momento, un dos elementos que ademais se di que é clave para poder remontar a crise económica que é incrementar o nivel de formación o que se vai a, a medidas que o que van no fondo é a restringir que un número importante da poboación poda ir a universidade porque claro, ao final aquí o que se está indo é por a vía de subir as taxas disuadir a moitas persoas de que podan acceder á universidade e o elemento redistribuidor que teñía que funcionar como de redistribución da riqueza que serían as bolsas se diminúen e se endurecen desde logo creo que é unha política moi insusta desde o Bloque Nacionalista Galego non creemos nun modelo educativo que segrega as persoas en función do seu nivel de renta, porque creo que durante moito tempo, se si algo se demostrou eh, que unha política educativa que universalice o acceso ao sistema é tamén un elemento, eh, digamos, de, de ruptura, non? Das, digamos, eh, da posición social eh, que ocupan as persoas e aquí vese claramente como se vai xustamente na dirección contraria. Por certo, como veu facendo o Partido Popular durante estes tres anos, que onde me recortou foi no ensino público e onde tamén levou adiante xa recortes moi importantes no ámbito das eh, bolsas que dependen da Xunta de Galicia era Piñeiro Ben, de, de novo comenzo polo último e digo lle, da, recordo ya a señora Pontón o dato que do outro día, ademais o conselleiro de educación na sesión eh, do pleno do Parlamento no que dixo que se incrementaran un 16% as bolsas con respecto á época do bipartito, é pero bueno, pero, eh, pero, pero, eh pero, pero, vamos, Marisol, que non é certo. Eu teño aquí os datos de, eh, que non son do bipartito. No, e hai bolsas, claro, bolsas, eh, bolsas da Xunta de Galicia, referíndome ás bolsas da Xunta de Galicia, pero, pero supois, non, son as no, pasando ás universidades, universidades. Eu teño aquí os datos. Este é o gráfico de como baixaron as bolsas universitarias. Este ano 2009, estamos aquí no ano 2012. Non sei se si isto. Eu digo que o número o é, mentira. non sei se o ten vostede. Sí, sí, bueno, é que eu teño a mentira, aquí. vostedes leva na, na boca aí moito tempo co, o mesmo que levan a política da de, do catastrofismo no é, e do no, de, de é, do levantar vostedes. polvo e crear e crear un ambiente caldeado para que, se, para que non se poda chegar a traballar co, no que hai que traballar que en sacar este país adiante. Ben, en canto ás universidades, eh, tamén decir que eh, o igual que o que pasaba no ensino primario e secundario, pois pues en Galicia xa levamos por diante tres puntos dos que se nos exixirían en caso de aplicarse o decreto que é a racionalización de titulacións de grau mediante a exixencia dun número mínimo de alumnos, a incorporamos o principio de estabilidade orzamentaria, limitamos tamén o número personal de novo ingreso, etc. Estase negociando continuamente en todo momento coas tres universidades por parte da, da Secretaría Xeral de Universidades, concretamente, que ainda vende, de decilo hoxe na Comisión de Educación, que negociaban en todo momento e hasta as horas que fixeran falta e que o seguirían facendo en aras de conseguir unha mellora para, eh, para este eido, que por o eido, eido universitario, Eh, falando da exixencia escolar e de decir que o que se está aquí é segregando por renda. Non, vamos a ver, sí. non se está segregando por renda. Aquí o que se intenta facer é incluir, ademais, incluir a cultura do esforzo, incluir a cultura do traballo e da excelencia educativa. E aquí non se está deixando de lado a ninguén por renda, porque por niveles de renda as ratios van a seguir aplicándose da mesma maneira. Entón, isto de que se segrega por renda é decir cousas dun xeito sesgado para poder chegar a isto, ao, que fala ao que estamos tendo agora, que é un debate que o millor se crispe, se eleve para, mm. pois, para non sei con que, con que finalidade. O que está claro é que eh, o presidente dixo ante que non se iban a subir as tasas, o presidente dixo onte que non se iba non a subir iso. o número de alumnos non por non aula, iso. que se iba a traballar eh, en, esa, en ese sentido, en esa línea, e eh, que se iba a traballar no eido eh, educativo como se ven traballando hasta agora, que, eh, que a finalidade de conseguir un ensino de calidad, un ensino de excelencia, e un ensino que en estes momentos xe universal para todos os, a mí, os galegos. A me gustaría dicir unha cousa que me parece importante. A 20 segundos, por favor cultura do esforzo. Creo que aquí hai milleiros de eh, familias que fixeron durante estos anos un esforzo importantísimo para que os seus fillos puderan ir e as suas fillas á universidade. Eu desde logo teño moi claro que meus pais, no meu caso, o fixeron. Traballadores e traballadoras e, por, por tanto, non se pode que sí, decir que aquí hai que instaurar que sí. unha cultura Pero do no esforzo, non falando do problema, o problema falando do esforzo e sí, sí, do esforzo dos alumnos, dos alumnos que, que están aí para acabar todo para nada. acabar unha carreira. Están vostedes faltando yo respeto a moitísimas no, persoas neste diciendo, país. Están faltando con a moitísimas persoas apuntó. neste bueno, país. Bueno, sí, por se si podo acabar, por, por favor, favor. Una a una, porque eh, senón non podemos... Mí, espectador non va a entender. Claro, Entonces, pero a mí me está interrumpindo, por favor. o único que digo é eh, que aquí hai unha cultura do esforzo de moitísimas familias e, desde logo, para mí, esas declaracións son un insulto, sobre todo porque eu teño moi claro que, no meu caso personal, se non houbera bolsas, eu nunca podería ter accedido á universidade, como moitas outras persoas neste país. E eu só so digo que o señor Muñoz Feijó, onte na sesión plenaria non se comprometeu a que as taxas universitarias non iban a subir. Dixo que non iban a subir tanto como noutros sitios, pero o que nos afirmou é que van a subir. E o problema é que os niveis de renda en Galiza son inferiores que noutros territorios do Estado e habrá que medir é o esforzo que ten que facer unha familia galega para que os seus fillos e fillas podan ir á universidade. Que o que parece que vostedes non entenden ou que non queren entender deste debate. Sí, brevemente, muy, por favor. Muy brevemente, en relación co tema das, das bolsas eh, as bolsas que lle permiten os alumnos acceder á universidade dependen do ministerio. Eh, hoxe, a presidenta da conferencia de rectores ponía en cuestión xustamente a política do ministerio neste punto. Decía que nas actuais circunstancias recortar na política de bolsas como está facendo o ministerio e elevar o nivel de exixencia académico, porque xa se exixe Sí, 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 que teñan un bon resultado os alumnos. O que pasa é que agora se eleva máis. Para que? Para excluir uns cuantos. Pois pues que isto que iba a provocar un problema serio nas universidades. Pero non dicimos nós, Marisol, non estamos crispando. O día presidente da conferencia dos rectores hoxe na prensa. E isto é pois, un, un problema que ten a sociedade para conseguir manter un sistema universitario de acceso digamos, socialmente equilibrado. Ese problema si les, que tenemos. Si les parece, si les parece, vamos, seguiremos hablando en las próximas semanas, supongo, de las medidas de educación, porque todavía hace falta que, que, se, que se amplíen los detalles. Si les parece, vamos con la primera pregunta de los telespectadores. Marcos, por favor, adelante. <coughs> La primera pregunta de esta noche nos la envía José Antonio Veiga, un espectador que nos pregunta por la millonaria deuda que arrastran los clubes de fútbol españoles con Hacienda. Quiere saber hasta qué punto hemos sido permisivos con los equipos de fútbol, que ha cambiado tras la firma del protocolo de esta semana entre el Gobierno y la Liga Española, y si ven como una posibilidad real que se acabe expulsando un equipo de primera división de la Liga por no pagar sus deudas con Hacienda. Bueno, los clubes de fútbol morosos, ¿no? Parece que a los clubes se les permite. hai unha cierta, cierta laissez-faire, non? Señora Pontón, no le parece? A nos, desde logo, dende o lo bloque nacionalista galego parece no es que eso é es así. De feito, xa na pasada legislatura fomos o grun, un grupo que promoveu acordos no Parlamento do Estado para que estas situacións non se deran, tamén para que os futbolistas que cobran eh, pois, ingresos multimillonarios tributen como o resto eh, digamos, dos, eh, das persoas que estamos no Estado español. Lamentablemente, estos acordos do Parlamento logo non se verificaron. Habrá que ver máis polo detalle eh, cales son os contidos concretos desta medida e nos tamén animamos ao goberno a que cumpra outra parte é a tributación que teñen os futbolistas e aquelas persoas que cobran ingresos multimillonarios. Lo, lo que pasa é es que isto pode suponer que os clubes de fans eh, se vuelvan locos, ¿no? En caso de que, por exemplo, el Deportivo se le pueda expulsar de la liga, yo creo que sería un escándalo nacional, ¿no? ¿O Hombre, no? Yo, yo creo que yo creo que calquer cidadán eh, con un mínimo de conciencia de, de cidadanía entende que a lei é que aplicar a todo o mundo, ¿no? e os clubes de fútbol tamén. E, e a, mí, a mí me parece absolutamente... Pero tocarles aí onde les parece, duele, como, se, como expulsarlos de la liga... Absolutamente escandaloso que os clubes de fútbol deban 750 millóns de euros a facenda nestas circunstancias. Eh, eu leen estes días que que facendo o que fixo foi aplicar o mesmo trato que outras empresas, é dicir, facilitar o cumplimento das súas obrigas tributarias dado que non podían facelo, eu creo que hai que ser un pouco máis exixentes porque teñen recursos que dependen en definitiva de todos, múltiples fontes de ingresos desde o dinheiro das televisións e outras, e claramente debe ser prioritario que cumplan as súas obrigas tributarias van a ter oportunidades de facelo sin necesidade de excluirse da liga pero xa houve amenazas neste sentido hai algúns anos a outros clubes de fútbol e ao final non tuveron máis remedio que cumplir non? Bueno, a lo mejor ahora en este momento as cousas son distintas, ¿no, señora Piñeiro? Usted está de acuerdo con la propuesta de expulsarles en caso de que no paguen Eu evidentemente, a ver, teñen, ao fin e ao cabo, son sociedades anónimas, son empresas que teñen os mesmos dereitos e deberes que todos os, os demais eh, cidadáns e empresas deste país. Eh, todos temos o deber de pagar, eles non van a ser máis que, que ninguén, é a primeira vez que se toman por fin, medidas en este sentido, eh, que se lle dé ao mismo trato que se lle dá a todo mundo, eh, decía si as peñas, as peñas eh, lles vai a molestar. A min realmente o, o, non me importa, digamos, eh, si as peñas se molestan ou non se molestan. Eh, eh, O crítico sería que a parte eh máis negativa de que se os houbera que expulsar dunha primeira división ou de tal, o, o peor sería aínda os traballadores eh dos clubes, pois que o millor verían mermado e entrarían en en, en Italia, que hai eu creo que un fanatismo futbolístico sí. similar, Similiar, similar sí. ao que ocorre aquí, eh hai varios equipos eh, un deles a Juventus, por exemplo, e algúns outros que descenderon administrativamente sí, sí. hai poucos anos, non? E descenderon. Sí, sí, sí. sí si, si, se ten que descender, e se si está nas mans eh, do, do goberno, pois, pues, eh, eh, aplicar os mecanismos que sexan necesarios e oportunos, pois, pues, benvidos sexan, porque non somos, eh, non podemos ser distintos bueno, ante a lei, evidentemente. Eh, Por lo menos hay un asunto en el que en el que todos los partidos representados en la Cámara están de acuerdo. ¿no? Bien, la eh, gratuidad... Hay más. Eh, hay hay más, más. <laughs> bueno, pero de los que tratamos en esta mesa habitualmente, yo diría que es uno de los pocos. ¿eh? Bien, la gratuidad en las prótesis se acaba. A partir del próximo mes de julio, entiendo que empezaremos a pagar un porcentaje por muletas, por corsés o por férulas. Es una de las medidas del decreto publicado esta mañana y que junto con el copago farmacéutico... ...permitirá ahorrar alrededor de 7.000 millones de euros. Los que sí piensa aplicar la junta son los ajustes del Gobierno en Sanidad... ...como ha confirmado esta semana la propia consellera gallega. Lo harán por solidaridad con el resto del Estado... ...pero también porque el copago farmacéutico en función de la renta... ...les parece más justo, ya que en la actualidad hay pensionistas... ...que cobran más que algunas personas en activo. Que realmente teníamos que cambiar, porque había... pensionistas que tiñan unha renta ou unhas retribucións ou unhas pensións máis altas que as retribucións de algúns activos. Además, Rocío Mosquera destaca o carácter disuasorio del copago que pode evitar abusos del sistema sanitario. E todos somos conscientes, os primeiros, os profesionales sanitarios, que hai auténticos almacéns nas casas dos nosos pacientes. Estes fármacos que se destruyen por caducados ou por non utilizados non benefician a ninguén. Estos argumentos, sin embargo, no convencen a la oposición, que considera que se está estableciendo un impuesto a la enfermedad. Establecen un impuesto a enfermedades. Un impuesto a enfermedades. Vaya a mejorar el financiamiento de la sanidad por las aportaciones de los enfermos. Aunque la revisión del copago no es la única reforma impulsada desde el gobierno, como hemos descubierto tras la publicación en el BOE de esta semana, también se comenzará a cobrar por parte de las prótesis ortopédicas, por los productos dietéticos y por el transporte sanitario no urgente. algo que ha despertado la polémica en el Parlamento gallego. La oposición critica duramente que vaya a haber que pagar por las ambulancias, pero la conselleira recuerda el déficit del Sistema Nacional de Salud y destaca que no se ha tocado la cartera básica de servicios. Amplían o copago a prótesis que vostedes en sede parlamentar negou que se faría. Establecen copago para o transporte sanitario. Vaya, vaya a haber que pagar por las ambulancias, señora conselleira. A carteira común incluye A prevención, a asistencia tanto ambulatoria como ingresado, a eh, rehabilitación, a sentención sociosanitaria e o transporte sanitario urgente. E como digo, nesta non se puxo ningún copago. Además de todo isto, o ajuste del goberno tamén restringe o turismo sanitario e forza os extranjeros indocumentados a regularizar su súa tarjeta sanitaria antes del 31 de agosto. Bien, si los... les parece, recapitulemos eh, cuáles son las principales medidas publicadas en el diario oficial de esta semana con respecto a las medidas de ajuste. Las pueden ver ahí en esa pantalla. Habrá que pagar por las prótesis ambulatorias, es decir, una implantación de, un, de una prótesis en una cadera, por ejemplo, que tenga una intervención quirúrgica, seguirá estando cubierta. Se dejará de financiar los fármacos para síntomas menores, como pueden ser pues su, eh, los antidiarreicos o los mucolíticos. ¿no? Eh, habrá los, los indocumentados quedarán, perdón, los usuarios deberán pagar por los productos dietéticos. Los indocumentados, es decir, fundamentalmente los inmigrantes quedarán sin tarjeta a partir del 1 de agosto hasta el 31 de julio tienen posibilidad para regularizar su situación ¿sí? y a partir de ahí. Eh, salvo los casos de menores de 18 años y las mujeres embarazadas, tanto en el embarazo, en el parto y en el posparto. Los turistas sanitarios deberán acreditar una residencia mínima de tres meses para poder hacer uso de la sanidad pública. Y los jóvenes de mayores de 26 años deberán acreditar también una falta de ingresos, en el caso de los jóvenes que ya no puedan estar con, en la cartilla de sus padres, en la tarjeta sanitaria de sus padres y que no hayan cotizado, evidentemente. Estas son un poquito, mmm, de manera muy resumida, eh, las medidas. ¿no? El transporte sanitario mmm, se refería... La consellera se hace referencia al transporte sanitario no urgente, es decir, una ambulancia en caso de un ataque al corazón, pues pues quedaría totalmente cubierto. ¿no? Y en el caso de los extranjeros, también queda absolutamente cubierto los casos de accidente o de enfermedad grave. ¿no? Entiendo que no se dejará morir a nadie en la calle. ¿no? Eh, por el camino que vamos. Es muy entender. Vamos, no sé, eh, yo, me leído, yo me he leído. Yo me he leído. No, no, parece, el, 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 el boletín no, parece oficial del estado no, ¿no? y efectivamente pues las condiciones están están bastante claras ¿no? es decir los casos de excepcionalidad en, en materia de inmigrantes quedan claramente establecidos uh -huh. accidentes enfermedades graves menores de 18 años y mujeres embarazadas no estarán seguirán siendo sus gastos cubiertos por la seguridad social bueno abrimos debate señora pontón bueno, nos eh, desde un bloque de, de todas maneras sí que me gustaría una matización porque entiendo que eh, estas medidas evidentemente son medidas publicadas en el Diario Oficial de España. Eh, son las comunidades autónomas quienes deben aplicarlas en función de sus competencias, y hoy mismo también el presidente de la Junta de Galicia ha indicado que, eh, y, y cito casi textualmente, ¿no? el Ejecutivo será sensible y consecuente con la geografía gallega marcada por la dispersión y por las dolencias para, la que, para las que se requiera un transporte sanitario. Es decir, que. Tenemos que esperar todavía ciertas matizaciones a la aplicación en Galicia, ¿no? Bueno, lo que creo é eh, en primeiro lugar que aí eh, estamos ante un unha alteración sustancial eh do que a sanidade pública. Creo que a marxe destas de cuestións concretas hai unha cuestión de fondo que é moi importante e é que se rompe a universalidade do sistema sanitario, creo que iso é gravísimo. Estamos falando de que mesmo mozos e mozas, eh estudantes, eh poden quedar fora da cobertura eh sanitaria, Parecenos, desde logo unha medida eh, vamos, claramente que rompe co principio de universalidade, que persoas que están aquí, en a que se xa sin papéis, que están traballando, que son seres humanos, poden quedar fora da atención sanitaria, a nos, desde logo, ese tipo de medidas, pois, eh, nos recordan bastante a xenofobia, non? E a medidas que a ultradereita está proponendo en Europa, non estamos de acordo con ese modelo sanitario, e, por tanto, nos parece que estamos ante medidas que teñen eh que rompen con un pacto social da sanidade moi importante e que van a crear ademais desigualdades no acceso eh á sanidade. Cremos ademais que se está rompendo con un principio básico do estado de benestar que a solidaridade e a redistribución da riqueza a través de mecanismos pois, pues, como o sanitario. Eu creo que o que facía falta neste momento era unha reforma fiscal, non crearlle un imposto á enfermidade, porque realmente o que estamos vendo é como mentre o Partido Popular non aborda unha reforma fiscal, como seguimos vendo como as rentas altas e moi altas eh, siguen tendo un nivel de cotización moi baixo, un nivel de fraude fiscal e de evasión de impostos moi importantes, o que se está é eh, penalizando as persoas enfermas e penalizando aos pensionistas que agora que recordar que os pensionistas antes de ser pensionistas, foron activos. E durante moitos anos cotizaron para que outras persoas puderan ter acceso no momento en que o seu nivel de renda baixa ao sistema sanitario. E a decisión que toma o PP é penalizar a esas persoas e crear gravemente, e crear, desde logo, un sistema no que vamos a ver como van a empeorar os indicadores de, calidad, de de, de, os indicadores de saúde e como cada vez vai a ser máis difícil o acceso a un dereito como é o dereito a saúde. Señor Leiciaga. Sí, eu creo que hai tres, tres problemas que de alguma forma están recollidas, recollidas nese, nese resumen, nesa síntese. Eh, o primeiro, hai un, un tsunami sanitario eh, en forma de cambio de modelo. Avanzábamos desde hai anos eh, para facer unha, unha sanidade universal para todos os cidadáns. Estábamos moi próximos a lográrlo. Había en fin, fragmentos moi limitados da sociedade que ainda quedaban fora, pero que estaban a punto de integrarse este mesmo ano, estaba previsto facelo ahora damos un retroceso grande, volvemos, o dio o propio decreto, na terminología non é inocente, fala de asegurados, por tanto, un retorno cara un modelo de seguro na enfermedade, que é un modelo que teníamos en España antes da transición política, que deixaba fora a gran cantidad de xente, había os asegurados e había beneficencia, estamos camiñando nesa dirección, e claro, eso significa que cada vez hai máis excluídos, entre eles, pois, pues, calquera dos nosos fillos que chegue aos 26 anos e que non atope traballo, pois vai estar fora. Un fillo noso que se marcha ao estranxeiro e que volve eh, e aquí non ten traballo, pois vai a quedar fora do sistema. Cir, vai haber moitos supostos deste tipo, eh, personas que se divorcian e que non ten derito a, a, a pensión, pois vai a quedar fora do sistema. Hai... Sí, sí, unha lectura do decreto indica que eso é así, sí. indica que eso é así, únicamente cubre as sex Os ex que teñen dereito a recibir unha pensión, o dio decreto no. eh, exactamente así. Por tanto, exclusión do modelo sanitario, ese é un problema serísimo. Estamos metendo unha puñalada a fondo neste modelo. Segundo problema, un problema de, de equidade social. Eh, si, sí, os pensionistas van a ter que pagar 8, 18 euros dependendo parece pouco, pero para, para algúns deles 18 euros, pois é o 2, o 3 ou o 4% da súa renta mensual, empeza a ser xa un, unha cifra significativa, pero é que agora, ademais, van a ter que pagar por outras cousas, se son usuarios de prótesis, etc., van a ter que pagar. Claro, personas de muros ou de carnota que veñen a facer quimioterapia a Santiago, personas de da montaña de Lugo ou da costa norte de Lugo que van a Coruña a facer quimioterapia van a ter que pagarse o seu desplazamento Bueno, eso no. eso es lo precisamente lo que hoy eh, entendo que el propio presidente de la Xunta matizaba, ¿no? Claro, pero, eh, pero que eh, matizaba, eh, ¿no? entendo no, de, entendo, matizaba, entendo que o eh? presidente da Xunta este asustado das medidas <laughs> que toma <laughs> que que toma o seu partido. Entendo que este asustado, pero a verdade é que as medidas son estas que eu estou dicindo. E por último, terceiro, sí. o terceiro elemento e que son incentivos equivocados. Vamos cercando cando a conseguir de sanidade, nos fala dos almacéns. todos sabemos que hai xente que garda que garda fármacos na casa, pero os fármacos os prescribe o médico. Es decir, eh eh sí, ese é a... es un debate que hemos mantenido aquí claro, a semana pasada precisamente claro, con membros da comisión de sanidade que son son os, y que... son os médicos os que fan as prescripcións. Os incentivos teñen que, que estar <laughs> Pero o médico non é dios, eh? No, Tampoco. Pues, non, por suposto, non, non, por suposto. Pero que Non, no, pero que estas, que non, pero estas, estas medidas, estas, con estas medidas, ao final, ao final, final tamén provocan un, un problema, non só teñen ventaxas, van a forrar algo medicamento, sí, posiblemente, pero tamén van a provocar que xente con poucos recursos decida non ir a, a tratarse porque non vai poder afrontar os pagos. Isto é un problema serísimo, porque esa xente acaba outra vez no sistema sanitario, por aí de urxencias cargando o sistema, por urxencias de forma moito máis antieconómica, que é o que pasa tamén con inmigrantes, eh? tratar os inmigrantes cando é urgente e non tratalos cando se debe é moito máis caro para o sistema. Eh? Sí. Señora Piñeiro, por favor. Ben, eh, decía que os prescribe o médico, evidentemente que os prescribe o médico, pero os, toman, os tomamos os pacientes, e eu inclúeme probablemente dentre o aqueles pacientes que moitas veces pois, adaptámonos como como entendemos, sin, sin entender do que estamos facendo. Pero bueno, eh, eh, estas reformas falábanse estas falo, eh, reformas eh, hai que enfocalas desde dous puntos de vista e desde do, do, punto de vista da carteira de servicios básicos que continúa a ser, eu dixo a, a señora conselleira, e de iso non cabe ninguna duda, eh, universal e gratuita, e despois falamos da carteira de servicios complementarios que aí é onde entran As, as prótesis, aí é onde entra a dietoterapia, aí é onde entran o transporte sanitario non urxente, etc., que, bueno, que xa está aquí falado e dito tamén, que o matizou o xeo presidente que dixo que se no momento en que se eh, fora a implantar pois que se tería en conta todo o que é a dispersión e todo o que é o, a, as especificidades da nosa comunidade autónoma, non? Pero aquí tiñamos tamén, aquí hai un, un, digamos, un problema a nivel xa estatal Que, que esta carteira de servicios complementarios non está bonificada en un sitios. si se pagaba se pagaba eh, un tanto que despois lle devolvía eh, os usuarios ou se, ou se pagaba en función da renta en outras e tal. entonces o que se está tratando de facer a través da, da rede de axencias de Evaluación eh, deste de, de país, que hai cinco, cinco axencias a unificar estas axencias, crear unha rede que serán elas as que van a evaluar e as que van a homoxenizar un pouco este, este sistema, este tema, no resto das comunidades, en todas as comunidades autónomas. Que pasa? Unha vez máis, pois Galicia eh, si ten unhas características distintas de moitas das outras comunidades autónomas, como ben decíamos, pola dispersión, polo embellecemento e eh, por eh, alguna outra especificidade máis, e eh, vai adaptarse a forma de aplicálo eh, aquí. A Outra cousa é que nos tamén temos feito, igual que en educación os deberes, temos implantado outras medidas que nos permitiron un aforro que se destinou no seu momento a pagar eh, a deuda, eh, a deuda do, os, de, de sanidade. e as outras comunidades autónomas van a ter que eh, aproveitar estos recortes, aproveitar estas reformas pois para eh, pagar esa deuda e nos poderemos la destinar a outras cousas, a construcción de hospitales, de centros eh, sanitarios, etc. Entón, eh, non estamos como outras comunidades autónomas tampouco en sanidade hai comunidades... A mí, o que me sorprende, hai comunidades... Hai comunidades, no comunidades autónomas, sí, Popular, eh, eh, antes pedías que te sí, deixara acabar, momento, a ver se si ahora favor, acabar. acabar eh, pero que hai comunidades nos autónomas abrayadas. que non poden, eh, non está, están devendo os seus, eh, as, os seus medicamentos de tres anos para atrás, hai comunidades autónomas as que están eh, dando os fármacos oncolóxicos na man se si pagan esos fármacos por adiantados, é un problema que nos non temos eco que cal nos poderemos eh, digamos, utilizar para poder implantar eh, estas medidas pois, eh, que intenten eh, digamos, afectar o menos posible o que é a prestación destos servicios complementarios. A min hai unha pregunta eh, que, me, que me gustaría que nos aclarara a voceira, a representante aquí do Grupo Popular. Si se di que Galiza ten unha situación de solvencia, non sabe máis, eu preguntábamos onto o señor Núñez Feijó, que leva durante tres anos dicindo que as súas medidas iban a provocar que en Galiza non houbera que eh, levar adiante novos recortes. Si temos uns orzamentos aprobados que prevén un gasto sanitario, que prevén que o sistema sanitario tal e como estaba funcionando agora se podía manter, por que vai aplicar estos recortes? Porque a súa aplicación depende única e exclusivamente do que decida o señor Núñez Feijó na xunta de Galiza. E o seu discurso non se sostén. Si estamos tamén, por que se vai aplicar un a cobrar aos pensionistas os medicamentos, cando sabemos, ademais, que o efecto desa medida en Galiza é moi superior a do resto do Estado, porque aquí temos as pensións máis baixas. Si temos fondos realmente para pagar o transporte sanitario non urxente, por que se vai aplicar esa medida? E, sobre todo, non mo xustifique na construcción de novas infraestructuras. Porque o que estamos vendo aquí é que o que fixo o Partido Popular nesta materia é apostar por un modelo privatizador que nos sae máis caro polo Hospital de Vigo. Imos a pagar máis do doble que é beneficio para unha empresa privada e vostede nos di aquí que, esto, que estas medidas se adoptan para que esa empresa privada <laughs> poda ter esos beneficios. Desde logo, é realmente unha estafa, unha fraude e teñen vostedes que empezar a falar con claridade porque estamos falando dun asunto que mui importante que lle afecta a milleiros de persoas no noso país que está poñendo en cuestión como vai a ser o acceso á saúde porque o acceso ao sistema sanitario que lle garante a saúde ás persoas e ese é un dereito humano fundamental. Por lo tanto, eu de verdade, explíquenos porque non entendemos nada. Señor ah, eh, eu comparto a parte das afirmacións da señora eh portavoz do Partido Popular, Marisol, eh no sentido en que Galicia comparativamente con outras comunidades autónomas está mellor Comparto eso Non comparto o seu diagnóstico de todo Porque eh, está mellor, porque xa estaba mellor no ano 2009 A herencia que recibiron era bastante mellor Que en outras comunidades autónomas E, sí, sí, e, e houve unha xestión razonable do, Dos agregados macroeconómicos non, non, Sin dúda, nestes tres anos Aumentou moitísimo a débeda Moitísimo a débeda e nese sentido hai unha certa situación de insostibilidade, pero está comparativamente mellor que outras comunidades autónomas. Acepto eso. Claro, eh, se si iso é así, por que hai, digamos, estes axustes brutais no ámbito sanitario e axustes menos intensos, pero tamén importantes na educación? Non ten que ver coa situación económica en si sí mesma. Algo ten que ver a situación económica porque forza a cambiar algunhas cousas, pero, sobre todo, porque se queren facer no caso de Galicia, porque se queren facer. Eh, comparando con outros países europeos, o problema non é o que gastamos en educación, o que gastamos en sanidade. Gastamos menos que Alemania en educación e en sanidade, que temos un sistema impositivo, moito menos eficaz que o alemán. Se si queremos de verdade homologarnos a Alemania, hai que hai que actuar aí. Non hai que actuar na educación e na sanidade, porque aí estamos mellor. Temos un tiñamos un sistema prácticamente universal con unha esperanza de vida mellor que os animais que que a dos alemáns e máis barato. E, barato. e estamos significa? dicindo que o que hai que reformar. E hai que reformalo a pesar de que estamos ben economicamente, hai que reformalo igual. Claro. A única explicación é, é que en realidade o programa do Partido Popular é facer isto, pasar de unha sanidade para todos a unha sanidade onde quedan excluídas moita xente pasar dunha sanidade onde prácticamente todo era, era gratuito a unha sanidade onde se vai incrementando progresivamente o ámbito onde hai un copago que ademais é ineficiente, e este era o programa do Partido Popular, e que senón eu non o entendo. Ben, eh, eu eh, digo lle a señora Pontón que me di que, que fale con claridade, que responda preguntas. Eu, a ver, eu non estou aquí para <laughs> no responder preguntas. No, estou para fixar a para que posición dun grupo, dun grupo político. Non, bueno, eh, un debate que a mí me esas declaracións. Para fixar a posición dun grupo político. Con claridade, se cadra, xa falan vostedes interpretando a claridade que quere que falemos nós. Eu penso que con maior claridade da que falou o presidente o outro día non se pode falar, a maior claridade ca que, que compareciu a Conselleira de, de Sanidade no Parlamento non se pode falar, e a, con maior claridade que decir o que hai en situación, en materia económica, que como está facendo o Partido Popular, maior claridade non a pode haber. E, usted di que, está, que como estamos ben, non, se, non dixo tamén o señor Leiceaga, que estemos mellor, non quere decir que estemos ben, porque nos para ben ou para mal formamos parte dunha estrutura, dun estado, formamos parte dunha nación que en estes momentos pues, está nunha situación verdadeiramente crítica e, e, e problemática. Por que tomamos estas medidas? Porque queremos, eh, vostedes din que as tomamos porque queremos, eh, por capricho non, por capricho ninguén toma nada, nin ningún dirixente toma unha medida que pense que vai a facerlle daño ou a lesionar os dereitos dos seus administrados. Iso está claro, pero é que iso supónselle evidentemente as forzas de dereitas como as forzas de esquerdas. Iso supoño que selle suporá a todo o mundo, ¿no? como valor na, eh, antiguamente na, no servicio militar. Eh, eh, que hai que aplicar medidas, e que non os recordando to, todos os días, estamos ante a evidencia dun problema gordísimo que pode acaecer con o país porque está pasando a Portugal, temolo ao lado, sí. está lle pasando a Portugal, temolo ao lado. Os datos dos que partimos e dos que partimos na sanidade non son precisamente os datos máis alagüeños que hai no mundo mundial, son 16.000 millóns de euros de débeda. Estabase financiando, estabase pagando militar. unha... Eh, ben, Eh, por por que non yo pregunta a vostede tamén ao señor Leiceaga? que como membro dun partido que estuvo gobernando durante oito anos o sea, en, volvemos. en en non non volvemos é que, é que o eso partido non soluciona ningún problema que... honestamente no, pero mira é que oh, oh, da herencia o partido do pasado ou non nos podemos centrar no presente porque eu non vexe outra forma de enfocar o presente Ay, pues que si. non sexa pensando no pasado porque como? o que temos o que temos non apareceu da nada o que ou únicamente... o que non temos ou que non temos é o que afrontar a maior responsabilidade sí. posible que o que está a facer en estes momentos no. o goberno de España. No. Eu creo que, eh, sí, por favor, unha cuestión moi breve. Eu creo que a responsabilidade dun goberno, nos estamos no medio dunha crise económica a principal responsabilidade dun goberno sería facerlle frente a esta crise económica. E, sin embargo, as medidas que están adoptando o Partido Popular van na dirección de que cada vez a crise se faga máis profunda. Estamos xa nunha recesión económica, porque o problema non é de sostemento do sistema, o problema é que baixaron os ingresos. E o Partido Popular, eu digo, e o PSOE fixo antes erradamente, e vostedes están de acordo en moitas das cousas que fixo o goberno de Zapatero, o que está facendo é unha política que vai a recesión económica e que coa diminución de investimento público o que vai a facer é que a crise cada vez sexa máis profunda. Pero en vez de ir a como se reactiva a economía, vostedes única e exclusivamente siguen un dogma que é un dogma neoliberal do déficit cero que está afogando literalmente a economía. Porque o que habría que facer, se si queremos sair da crise, non é atacar a sanidade e a educación públicas. Habría que poñer en marcha medidas de reactivación económica. E non hai ninguna. E levamos tres anos en Galiza con un goberno do Partido Popular, con un presidente que se presentou ás eleccións dicindo que tiña solucións para a crise económica e oxo que temos é máis paro, máis desigualdade, un país máis endevedado, porque o señor Núñez Fijo triplicou a débeda deste país e o desmantelamento dos servizos públicos. Por lo tanto, está claro que por esta dirección non se pode ir. E o problema non é o gasto en sanidad e educación, o problema é que estamos nunha crise económica e están aproveitando esa crise para cambiar un modelo social económico que non concorda dereita. Ese é o problema de fondo. Venga, señor Leiciaga, por sí, favor. Sí, no, además me, me interpelaba... Sí. Volvemos sí, al pasado. No, sí. sí, no, moi rapidamente. Pois eu creo que o goberno Zapatero, que fixou moitas cousas positivas, nalgúnas se equivocou. Sempre equivocouse Zapata, o señor Zapatero cando dixo aquelo de que baixar de impostos era de esquerdas. No? E seguramente se equivocou tamén nalgúnas, nalgúnas medidas que impulsaron o gasto nas comunidades autónomas cando xa estábamos entrando na crise. Seguramente. Que quere decir? Que hai que subir el IVA? No, quero, quero, decir, quero decir que, por exemplo, para falar de impostos, se si collemos os beneficios fiscais que están nos, nos orzamentos xerais do Estado deste ano, beneficios fiscais quere decir que se mimos de pagar impostos a unha parte da xente ou beneficiamos aqueles que, teñen determinados comportamentos e pagan menos impostos, son 38.000 millóns de euros. O recorte destos días son 10.000 millóns. Home, non teríamos 10.000 millóns de euros desos de 38.000 É dicir, un 25% que, que impedisen ter que entrar a fondo desmantelando a sanidade de educación. Pois eu creo que sí. Pois eu aposto máis por eso, ou por, como en Francia, por poñar en marcha un imposto das grandes fortunas, e aposto máis por todo iso que non polo que estamos facendo. Eu creo que son dous modelos distintos. Claro, eh, teño a razón a señora Pontón, a austeridade, tal como se está practicando, e isto é unha evidencia iso, en Europa, cada vez máis, máis eh, estendida en todo o mundo, a austeridade tal como está practicando leva a recesión e, por tanto, a máis austeridade. Non ten saída, nos leva directamente ao fondo do precipicio. Hai que combinar eso con medidas de crecimento. E iso o Partido Popular pues, non o no está facendo. 10 segundos, solo, por so, favor, e pasamos ao vale, último tema. Solo llevo a decir eh, eh, con toda cordialidad un chascarrillo, o señor eh, Leiceaga, decirle que o imposto das grandes fortunas é un pouquinho así como o monstro lagonés, que todo mundo fala dele, ninguén o viu ainda. Non, sí, sí. no, no, non, digo, digo en España, en digo en España países. que levaron oito anos falando dele e ainda ninguén o viu por, eh, por diante. ¿no? Bien, si les parece, vamos con la siguiente pregunta de los telespectadores. Marcos, por favor, adelante. Vamos ahora con Marían Barros, que nos pregunta sobre los seres gallegos. Pero antes de darle paso, permítame, como siempre, recordarles a nuestros espectadores que pueden enviar sus propias preguntas al correo electrónico galiciaopina.net. Y dicho esto, volvamos con Marían, que se ha enterado de que la Junta detecta indicios de fraude en algunos seres gallegos, gente que trabaja más horas de las que les corresponden o gente que sigue trabajando y compatibiliza el cobro de la prestación. Por eso quiere saber si cree que estamos ante un caso general, ante una práctica habitual, de los gallegos y qué está haciendo o piensa hacer la asunta para solucionarlo. Bien, una pregunta interesante. ¿Se está produciendo fraude? Sabemos que la consellera de Trabajo presentó ayer en el Pleno una campaña ¿no? contra, contra el fraude en los seres. Señora Pontón, ¿su opinión? Bueno, que me parece asombroso ¿no? me, alguna, algunas de las cuestiones que acabo de escoitar yo creo que el problema que tenemos aquí, eh, un marco laboral que vende reformar o Partido Popular, eh... contradecindo unha vez máis o que prometeu hai poucos meses en campaña electoral que desprotexe a malloría dos traballadores e das traballadoras que permite pois, que efectivamente os seres non teñan ningún tipo de control por parte da administración e que o único que está provocando eu creo que son situacións fraudulentas pero de outro tipo acabamos de ver por exemplo como en aplicación da reforma laboral unha empresa que ten importantes beneficios que xestiona unha autopista eh, pois se acaba de rebaixar os salarios e os traballadores a pesar de que ten importantes beneficios anos A nos parece nos que esas son as situacións preocupantes e eso é o que debería de perseguir a Xunta de Galicia. con 200 e moitos mil eh, galegos en paro, que coa perspectiva de que, en fin, unha vez que acabe o mandato do señor Fijó, estemos nos 300 mil, que a Conselleira de Traballo nos, e de Benestar nos veña a decir que, en fin, abandona un pouco estas preocupacións e se vai concentrar no posible fraude nos seres, pois, pues, eh, en fin, eu creo que indica que tiraron a toalla en relación con a posible mellora do de desemprego. No? Decir, o compromiso electoral do señor Fijó era que iba a crear non sei cantos miles de postos de traballo, pois pues foi todo o contrario, unha destrucción tremenda. Dito isto, se si se detectan irregularidades, o que ten que facer é combatilas, e se si as irregularidades son graves, pois pues terá que leválas ao xuzgado, como en calquer outro ámbito, decir, non do, das súas competencias. Eu <coughs> creo que isto é o que ten que facer. Pero intentar crear un velo de sospeita sobre en fin, todos os seres que se practican en Galicia, parece que non ten ningún sentido. Ben, eu quería interpretar eh, tamén o eh, que din os meus compañeros eh, que ainda non dei entendido se si, si lles parecía ben ou se si lles parecía mal, pero como non... Eu dixeno claramente. Diga, eu non diga así moi abertamente. Eu, Espoño, eu no claramente, digo que todas as irregularidades que sí. se combatan ben. e que se persigan sí, e que, que se ben, eh, a Que, que non se a perseguir Vamos a Vamos a, a partir de, de, de un, un dato eliminos. que é que a maior parte dos seres que se que se, se, se dan en Galicia un 97,5% son acordados entre, eh, entre as empresas e os traballadores, entón aí a xunta xa non ten eh, máis nada que, que decir que levar a tramitación eh, non, non, non interfire. Non? Nos que se ten que pronunciar, no 2,5% deles que se ten que pronunciar, pois si sí, aí fai a tramitación, fai dunha forma diligente, rigurosa, sempre acorde ca lei, é sempre vixiante, pero que temos é que eh, prevenir prevenir que non haxa esa, esa picaresca, digamos, das empresas, das empresas, señora Pontón, si sí, das empresas, eh, para evitar que se convirtan en, il, en ilegalidades. Supoño que vostede non estará de acordo que se incumplan os horarios de, eh, eh que, que están establecidos neses seres de suspensión, a maior parte deles, que non de extinción, que tamén ese outra, a maior parte dos que se dan, o 85% son de, son de suspensión, non son de extinción. Entón, supoño que estaremos todos de acordo en que hai que vixilar que se dean en unhas condicións tal como foi plantexado para que nos interfiran nos dereitos dos, dos traballadores. Non? E, eh, o, o, especial é que é un plan que se vai a por en conta eh, eh, pues unha medida ratificada pola Comisión Territorial de Inspección de Traballo e Seguridade Social, donde a Inspección de Traballo vai a colaborar tamén activamente e que vai a conlevar, pues, evidentemente, sancións sancións que van, creo que entre os 6.000 e os 187.000 euros, pérdida de, de bonificación, e de axudas para esas empresas pues que, que, que se les poda eh, coller en, en, en un delito, no que é evidentemente un delito contra os dereitos dos traballadores. Bien, bueno, se nos acaba el tiempo. Señora Pontón, muchísimas gracias por su participación. Le veremos dentro de poco, me imagino. Señor Leiciaga, lo mismo, gracias por asistir. Señora Piñeiro, gracias a usted también. Y gracias a, vos. Y gracias a todos uh, ustedes por su atención. El próximo martes no tenemos programa, es festivo, es el 1 de mayo, Día de los Trabajadores. Nos veremos el próximo jueves, como siempre, aquí en Galicia Opina. Hasta luego.